Chámome Rogelio Santos Queiruga, son dun pequeno pueblo de Galicia que se chama como o meu apellido, Queiruga, pertenece a un concello moi bonito da costa de Galicia, da costa da Coruña, que se chama Porto do Son. Teño 38 anos e dedícome á pesca. Por naturaleza somos moi traballadores, non nos asusta o traballo, non nos asusta o mar, non nos asusta doblar a espalda e traballar a terra. Vivo nunha terra na que todos os homes son mariñeiros e non é que me dedique eu a isto ou os meus veciños, é que se dedicaban os meus antepasados, meus pais, meus abuelos, meus bisabuelos. Hoxe en día, a xente que traballamos no mar non podemos ganar o suficiente para vivir, ni siquiera para poder facer por vida, para poder comprarnos unha casa, cumplir os nosos soños. É imposible. Eu estou vendo cada día como todos os que eran os meus compañeros de escuela marcharon de Galicia, tuveron que emigrar. Nas cidades galegas pasa exactamente o mismo. Pero que a xente xoven ten que marchar porque aquí non hai futuro. Na pesca moitísimo menos. A pesca, que foi o motor de Galicia durante décadas, ahora mismo está completamente arruinado. Empecé a ver na televisión intervencións de Pablo Iglesias. E claro, por primeira vez na miña vida, vin que alguén falaba da xente, falaba dos problemas das persoas, dunha maneira cercana, dunha maneira que me chegaba completamente. Bueno, isto fixo que me sentira contento porque me mostraba que había máis persoas que deseaban un cambio, que vían que as cousas estaban facendo mal e que era posible facelas de outra maneira.